primeiro que imos facer é ir á páxina de descarga de Audacity, que é esta. Descargaríamos o programa dende aquí. E o abrimos. Unha vez instalado, isto sería o primeiro que veríamos. Temos acceso a manuais e a tutoriais, así como a un foro, onde poder consultar dúbidas. Se vamos a aceptar, aquí, podemos empezar a traballar. A primeira vez que entramos en Audacity, pode ser útil que entremos en preferencias. Audacity, preferencias. Aquí podemos cambiar a configuración do programa. Por exemplo, podemos ir a calidade e facer que sexa máis alta ou máis baixa. A calidade inflúe no peso do arquivo final. A máis calidade, máis peso. Tamén podemos ir a interfaz e aquí podemos, por exemplo, cambiar de idioma. Na opción de carpetas podemos configurar desde que carpetas imos abrir documentos, guardalos, importalos ou exportalos. Audacity, ao ser un programa de edición de audio, ten controis de play e pause, ademais de gravar. Tamén podemos ir ao principio e ao final do arquivo de audio. Aquí temos unha serie de ferramentas que nos permiten modificar a pista de audio. Por exemplo, temos varias lupas, así poderíamos facer máis zoom ou menos zoom sobre unha pista de audio. A primeira vez que abrimos Audacity, convén que vayamos aquí e lle digamos de onde ven o audio e a donde va. Desde aquí podemos dicirlle onde se vai escoitar o audio, que pode ser a propia saída integrada que ten o ordenador ou tamén os altavoces. Podemos tamén dicirlle onde imos gravar, se imos gravar desde o micrófono integrado do propio ordenador ou desde o micrófono externo. O indicaríamos aquí. Agora podemos xa empezar a traballar con música. Podemos, por exemplo, importar unha. Imos a ficheiro, importar, son e traemos, por exemplo, unha música en formato MP3. Podemos escoitala dándolle a play aquí e podemos pausala dándolle a pause. Tamén podemos darlle a volver ao principio ou ir ao final. Tamén temos a opción de gravar. Eso veremos máis adiante.